O Concello de Chantada segue á espera da adxudicación dos baixos deste edificio na rúa Daniel Vázquez Bo, en Chantada. Nesa tramitación seguimos, están pola labor de facernos unha adxudicación en, digamos, por así decirlo, en precario e mediante un alquiler a baixo custo, pois poder utilizar por parte do Concello estes baixos. Locais que serán destinados para situar a sede da Asociación de Enfermos de Alzheimer de Chantada. Temos xa algunhas peticións, pero digamos que a primeira que está feita é para a Asociación de Alzheimer, creo recordar. Exacto, a Chantada. Entonces, non sei se sobrará sitio, se lle sobra sitio, ben, non moi ben, porque temos aí outras dúas peticións tamén, que mentras non saiba se sobra sitio non vou a reservar, porque non lles vamos dar falsas expectativas, non? Pero digamos que en primeiro lugar está a Chantada. Un edificio que tamén alberga 6 das 8 vivendas de promoción pública para aluguer a mozos menores de 35 anos, pisos que a Comisión Provincial de Vivenda adxudicou definitivamente a semana pasada. Está toda a tramitación terminada, aínda non nos chegou a resolución definitiva, pero outro día na reunión que tiveron saldaron, parece que era unha reclamación que había a adjudicación provisional, non tiña ao parecer razón ninguna, e o que se fixo foi ratificar a adjudicación provisional a xente que estaba xa na lista provisional daqueles. Deste xeito, unha vez que a comunicación chegue ao Concello, serán entregadas as vivendas aos seus correspondentes adxudicatarios. Recordar que estes edificios comprounos e rehabilitounos o Instituto Galego de Vivenda e Solo. Na rehabilitación do edificio da rúa Daniel Vázquez Bo investíronse 676.000 euros. A empresa Tuconsa foi encargada das obras nos 753 metros cadrados que ten o inmoble. Alberga 6 vivendas cunha superficie útil de entre 44 e 66 metros cadrados e 2 locais nos baixos. Pola súa banda, neste outro edificio situado na Praza do Cantón, a reforma custou 200.000 euros. Foi a empresa ribeiriña quen fixo as obras. O edificio conta con 2 vivendas con unha superficie útil de 71 metros cadrados. Tamén conta con 2 locais comerciais de 13 metros cadrados. En total, o montante para as dúas obras foi de 876.000 euros, o que hai que sumarlle 120.000 que custaron os edificios.